Malo. Ruidosa. Quizáis eu me perdín a mellor parte, non? Que era os pubs, a nocturnidade, a alevosía, é dicir, todo eso eu fun como un espectador moi atento, con moitas ganas, pero non teño a experiencia de ver cos meus propios ollos como se xestou eso. Pois mira, eu creo que ten algúns modos de funcionamento que son comúns a casi todas as cousas que suceden no mundo cultural e que parten de un punto moi pequeno. É con un grupo moi reducido de xente que acerta en determinadas cousas que non solen proceder dun taller, que son espontáneas, e hai logo unha onda expansiva que vai medrando e que acaba por engadirlle pois, o efecto narrativo. E que fai que cousas que hasta certo punto eran cotidianas ou comuns acaben tendo como un pequeno eco lexendario. E eu creo que eso sucedeu moito coa movida no que o tratamento, digamos, da segunda liña informativa foi casi tan importante como o feito de que sucedese. Onde realmente a movida ganou corpo foi na comunicación da movida, que non se fixo planificada, sino que se fixo porque en aquel momento eu creo que coincidía unha acción cultural ligada a cousas alternativas, ao punky, ou non academicismo, e coincidiu cun periodismo que estaba moi a prol desa historia. Eu creo que unha das cuestións da movida viguesa era, que eu creo que era como a primeira movida en Galicia plenamente urbana, é dicir, que non tiña que saírse dunha cidade, e que incluso era unha cidade na que collían un coche para ir dun sitio a outro. Eu creo que nos facía parecer como máis maduros, ou nos facía parecer como máis asimilados ao mismo modelo británico de movida musical, non? De chavalada cervecera, de si eres educado é mellor que non enseñes. Por outro lado, tamén era unha movida que non estaba como moi influenciada en primeiro termo polo rollo da cultura galega, unha historia bastante antifolk, que era o que estaba dominando, digamos, o mundo cultural e musical galego nesa altura, e a movida viguesa era xusto o contrario. Como se lle ocurriu o nome a John Lennon dos Beatles? Pois porque se iba contando unha película sobre o particular. E eu creo que esta película a propósito de Siniestro Total é super divertida, e tamén é verdad que les destrozaron moita música ao mesmo tempo, non? E que esa era unha das partes divertidas de Siniestro Total, e creo que se non é verdad, pois estaba encantado. Existe, desde logo, as lendas do rock and roll, e unha das cousas que fixo ben a movida en ese sentido é crear lenda. Non sei se o nome chegou a través do accidente, que en calquera caso foi para ben, non sei se o accidente, pero o nome sí. Eu creo que cando vas a unha obra de teatro, a unha presentación dun libro, un concerto, que faz cando acabas? Os bares nocturnos foron moi importantes na movida de Vigo porque en realidad eran os espacios nos que estaba sucedendo o cambio social que igual en outras partes da cidade non se vía, e que era o cambio dunha xuventude nova, con uns gustos culturales radicalmente distintos, con un certo desinterés polo que chamaríamos cultura académica ou cultura formal. Non estaban moi preocupados polas cuestións formais, nin pola construcción do país, nin por nada desto, nin por nada que significara ser maior. Esa especie de Peter Pan funcionaba donde se xuntaban. Iban, bebían, fumarían, todo tipo de química elemental, como resultado quizáis de que estaba acabando a adolescencia e que algo había que facer. Unha xeración na que a música foi a primeira decisión cultural dos adolescentes. Bueno, non vexo na movida demasiada intención protesta, salvo que querer estar nunha discoteca hasta 6 da mañá consumindo sexa unha acción de protesta. Eu creo que si había unha interpretación posible desde o xeracional, isto é o que queremos, inda que sea malo, inda que sea cutre. Si o que queremos cantar es todos os ahorcados mueren empalmados, pois vamos cantar eso porque é a nosa maneira de relacionarse co mundo. Tanto Siniestro Total como Resentido sí que apartaron un sentido do humor. Isto é unha broma. Esa especie de, mira, xa non estamos tan interesados en ir contra todo, sino que estamos interesados en divertirnos.
Unha vez que quitas o barniz, queda cho que hai. O feito de que houbera 50 persoas non cambiou realmente a imaxe que tiña Vigo. Eu creo que houve moita xente en Vigo que non se enterou que a movida era ali. Sí, está sucedendo, non? O que pasa é que teñen que darse varias coincidencias boas. Tería que aparecer unha xeración que respaldase algo co que se sentisen cómodos e que ese algo ofrecese algunha novedad. De feito, eu creo que a era do rock and roll acabou. Non parece ser o xénero principal, parece ser un xénero de persoas maiores con certo sentido da nostalgia, que é xusto o contrario do que é o rock and roll, e do que foi a movida. Eu penso que sí, sobre todo radios locais, e despois das radios entraron os periódicos, porque en aquel momento a televisión non era predominante, nin era predominante o consumo de televisión en determinadas franxas de idade. Bueno, creo que habría as radios locais de Vigo, algunhas radios de fora de Vigo, e logo Radio 3, que eu creo que foi bastante determinante, e unha vez máis aquí pois temos que entrar sempre na importancia de Madrid para que alguén diga este gallego es bueno. Ademais da movida local e do que tuvera de aquí hai uns chavales en Vigo que están facendo rock and roll e pum pam, e son punkis, e cantan coa guitarra do revés, e esas cousas. Creo que o que fixo Radio 3 foi darlles canon, é dicir, colocounos nun punto no que incluso os galegos que non prestaban atención prestaron algo de atención. Determinados grupos galegos relacionados coa movida eran bastante coñecidos en Madrid xusto por Radio 3. Totalmente. Supoño que agora é máis difícil visualizalo como sucedeu, porque a importancia dos medios era moito máis grande que agora. Agora, con este espellismo que temos das redes, todo o mundo pensa que sempre hai unha alternativa aos medios, pero é que en aquel momento non a había. Ibas a unha radio, fose local, fose estatal, ibas a unha radio, e unha radio era un medio, aínda que fose unha radio pirata. Ibas a un periódico, e o periódico tiña unha potestad de decir, bueno, quen son, que facemos, ademais do boca a orella que existise, o resto estaba mediado, que para eso estaban os medios de comunicación. Cando os medios empezan a mirar a movida viguesa, o que aportan os medios é, primeiro, atención, e logo aportan unha cousa máis, que é un determinado grado de prestixio. Non, se sales nun medio, algo farías ben. Sin o xornalismo cultural, ben ou mal feito, eu non creo que tivera pasado a movida. O xornalismo estuvo moi a favor, non probablemente de todas as bandas, sino daquelas que acertaron máis en un determinado momento. De feito, se recoñecemos que Radio 3 era unha radio institucional, con funcionarios traballando nela, temos que recoñecer que o traballo que fixeron era un traballo que correspondía, digamos, ao seu ámbito e que era descubrir grupos e que era encontrar novas expresións e crear un pouco de canon alrededor deso, porque Radio 3 sempre teve un pouco de igrexa apostólica, no sentido de, bueno, isto é o que queremos ofrecervos porque isto vai funcionar, porque tendes que escoitar isto. E eu creo que sin ese apoio, non sei como tería sido a movida, de longa, de grande, de interesante, pero desde logo non terían chegado a hoxe coa dimensión que ten. Bueno, eu creo que habería máis censura nun sentido máis cotidiano de e estes quen son? O sea, que eu me imagino a un xefe de redacción e que lle chegue un periodista dicíndolle, mira, teño aí unha maqueta de un grupo, a ver, e que dice a maqueta? Las tetas de mi novia tienen cáncer de mama, mira, quítame eso de aí. Pois é probable que eso pudiera ser entendido como censura e o redactor xefe pensaría que é sentido común. Isto cambia lixeiramente cando o grupo empeza a ter éxito. Aquilo que pasaba por ser, digamos, algo incómodo, pois pasa a ser folclore, pasa a ser humor. E entón xa podemos decir que se move noutra linguaxe. Bueno, eu creo que houve un efecto contagio. A mí pareceme que sí, non? Que, por exemplo, en Vigo houve como unha eclosión cultural na que había certa relación entre a xente do mundo do teatro e a xente do mundo da música e a xente da literatura, quizáis un pelín menos pola chamada do éxito, non? Que dicir, isto está funcionando, isto funciona, ten público, e a xente vai e é distinto. Entón eu creo que sí houve un contagio e iso abriu portas e tamén creo que aclarou algunhas visións no mundo xornalístico, non? Había como unha fenda moi grande para a xente nova que quizás non se sentía tan identificada con eso. Entón eu creo que sí apareceron visións escénicas distintas das que se manexaban hasta ese momento. Casi enseguida foron canónicas, é dicir, casi foron aceptadas non de maneira académica, pero sí como unha corriente principal.
Efectivamente, aí hubo unha aparición de dibuixantes, de guionistas, de cómic, identificouse determinadas expresións como expresións xuvenís. A movida era unha expresión xuvenil e o cómic era unha expresión xuvenil. O cómic non era unha expresión xuvenil en aquela altura, era pa nós. Tampouco que o resultado final fose amplísimo, pero sí que houve cambio, que eu creo que viña quizáis amparado un pouco pola movida, pero que eu creo que viña máis amparado porque o cambio xeracional era inevitable, porque se estaba incorporando unha xeración un pouco despreocupada polo ambiente dictatorial de España. Xa non tiñan esa idea como primeiro argumento de vida. Creo que lles permitiu pensar en outras cousas, que sucedese desde a música. Tampouco é tan raro porque a música era a que levaba promovidos grandes cambios sociais desde os anos 60. O periodismo madrileño foi moito máis converso, que abrazou máis rápido. Eles encontraron que había un grupo interesante de ver e que era unha alternativa mellor ao que eles estaban contando. Tamén coincide un cambio xeracional nas redaccións. Hai periodistas veteranos, vamos chamarlle así, moi preocupados pola situación política do país, e hai periodistas novos que dan por concluída esa historia, que estarán preocupados agora de, bueno, pues, que non me fagan pasar por afecto al régimen, ou a súa preocupación profesional xa non pasa tanto por aí, logo teñen que mirar a outro lado. Non creo que sucedese hasta o punto de que o que se buscase ofrecer unha alternativa completa, como se a movida fora a solucionar os males que non nos solucionou, nin podía. Pero periodísticamente era algo que contar que non redundaba nos valores culturais que estaban xa un pouco agotados, non? Non foi tan inmediato, porque se hai algo que caracteriza o periodismo galego é un certo grado de tradición. E porque o xornalismo galego nunca está convencido de que pode ser canónico, sino que esperan a que alguén de fora diga, isto vale. Si un diario madrileño publica que, o que suele suceder é que a prensa galega vai un pouco a rebufo deso. A prensa galega desconfía moito de si mesma, así como tú podes escoller un periódico de Madrid ou un de Barcelona e de pronto descubren a un cantante e o colocan na primeira plana e non se acomplexan. Na prensa galega é máis difícil, son máis difíciles esas apostas. É un papel de timidez, eu creo que de non entender moito cal é o seu papel no mundo cultural. No resto das seccións fano. Sempre me chamou moito a atención que no caso cultural estuveren sempre moito máis a defensiva. Pois eu diría que o principal cambio é que o periodismo cultural desapareceu. Eu agora mismo non vexo, salvo moi raras excepcións, o xornalismo cultural desenvolvido como sección ou como xénero. Vexo excepcións que non acaban por crear correntes, non? O periodismo cultural foi o sector laboral que padeceu máis a crisis por encima da construción, e nas redaccións en Galicia é que prácticamente non quedan seccións de cultura. A Televisión de Galicia non ten sección de cultura como tal, nin a Radio Galega, nin algúns periódicos de cabeceira privada. Eu creo que unha televisión pública debe ter unha sección de cultura con os profesionais que teñen que saber de cultura como os de economía, non? E os de política, pero aquí parece que eso non ten que ser así, que o coñecemento previo do sector non é un grado. Todos os medios de comunicación en Galicia, cando chegou a crisis, decidiron cortar por onde menos lle doía. E donde menos lle doía era no sector cultural. Digo, bueno, pois alá van as redaccións. Donde queda algunha sección de cultura está minimizada. Hoxe, probablemente, os periódicos, as emisoras ou as televisións non teñen as antenas para percibir se pasa algo. Esta frase típica de isto lo está petando é máis difícil que suceda hoxe nunha redacción. Non hai mouse, non hai ollos para ver estas cousas, e en aquel momento si o sabía, porque a sección de cultura chegou a ter prestixio en algúns medios. No fondo, a sección de cultura é unha sección de bandeira, como aquelo que representa. O periodismo e a cultura teñen moito que ver. Pode unha sociedade entender como xornalismo cultural algo que non se produce por sistema, algo que non crea influencia na sociedade que vai dirixido. Calquera persoa lee 5 periódicos en Galicia, escoita 3 emisoras en Galicia, ve televisión española en Galicia e non sei que idea de cultura se vai facer. E iso é porque os medios abdicaron, renunciaron, recortaron, e
Eu creo que o periodismo cultural como sistema xa non está. Creo que siguen existindo periodistas culturais, pero creo que o periodismo entendido como conxunto en Galicia hoxe está desaparecido. O sea, non creo que teñamos que esperar a que algún medio publique unha esquela dicindo hasta outra. A idea de dar noticias de cultura en seccións como sociedade ou como economía ou como xeral só vai querer decir que o argumento cultural vai a desaparecer e vamos ver noticias de literatura ou de música en economía porque hai un grupo que vendeu 7 millóns de discos, pero non van falar da música, que tamén pode pasar que en algunhas redaccións culturais de hai moitos anos para cá esquecera este punto de referencia, non? A idea de que a cultura está para falar de cultura. O sea, os medios non participan prácticamente desa promoción agora mesmo. Quedan os restos, pero eu creo que nas estrategias de promoción das bandas, dos escritores, das editoriais, os medios perderon moitísima relevancia. E é verdad que antes podías facer 6 chamadas a 6 periodistas e hasta podías conseguir unha boa cobertura. Eso hoxe non pasa. O punto é que non hai a quen chamar. Os medios están atrapados nunha crisis de identidade que non saben realmente cal é a información que lles convén dar. Desde a aparición de internet hai un descoloque xenérico sobre cal era a reacción que había que ter con respecto a eso e na maioría dos casos hubo unha reacción suicida. Entón os medios aí non saben se o teñen que dar todo gratis, se teñen que cobrar todo, se cobran media pensión. Na estrategia que eu vexo de promoción cultural están pagando polas redes. E en esa promoción a importancia cultural xa é moi relativa, porque na estrategia de contar, ves, a promoción é mandar un coche con uns altavoces, ¿no?, para un concerto, porque os medios xa non son o que eran. Tiñen unha ventaxe os medios é que para enfrentarte a eles tiñes que ir cun argumento, non tiñes que intentar convencer os periodistas, tiñes que pasar esa barreira. Ese filtro desapareceu e en realidad está todo moito máis en maus do que queiran decir e dos argumentos moito máis elementales que a rede che acepta. No, eu creo que das artes plásticas evolucionou peor todavía. As artes plásticas tuveron un proceso que en aquel momento xa era preocupante, a propósito de quedar enclaustradas nun espacio a un público moi iniciado, no que no periodismo xa non podía entrar moito. As artes plásticas foron espectacularizadas a través dos museos, non? Cando empezaron as grandísimas exposicións, bueno, e hubo algúns medios que apostaron moito por esa idea e encumbraron algúns artistas, pero o seguinte paso a eso volveuse moito máis dirixido a élites. E, de feito, hoxe, o protagonismo que teñen as artes plásticas no conxunto das programacións culturais non é nin parecido o que podía ter a principios dos 90. Bueno, pois eu creo que, en certo modo, as redes foron unha trampa. Hubo un momento no que as redes parecían que iban a solucionar a vida a todo o mundo, no sentido de non te preocupes, porque calquer cousa que fagas vai a ver miles de personas. Foi unha ocupación do territorio. Primeiro dixeronche que utilizaras ese servicio, que isto iba a ser o non vai máis. Pasaron 20 anos, ainda non. E que temos? Que as redes son medios privados que o que están buscando é un nivel de recuperación económica, un nivel de beneficios. Logo xa non podemos confiar nas redes para transmitir a mensaxe. Nos regalaron un espello e levaron os cartos. Agora non hai alternativa ás redes. Non podemos volver atrás porque os medios xa non están na potencia que tiñen. Os medios xa non están onde estaban. Xa non son capaces de volver a decir isto que paga a pena. Teríamos que analizar cal é o público e como se comporta o público das redes. Que é o que contas. No mundo cultural debería haber preocupación estratégica. Como van facer os artistas que non son famosísimos ou que non son famosos ni siquiera para conseguir chegar a un público que nin siquiera sabemos se está aí, porque esta é outra cuestión, non? Non nos fiamos das redes para nada, non nos podemos fiar tampouco dos números de difusión que dan, non? Ao final estamos metidos nun espacio no que a cultura ten un problema de comunicación, máis que nunca antes na historia. Se a xente se queixaba de que os medios de comunicación exercían un filtro, é que agora prácticamente non existe ningún filtro, hai un tapón. Cantos likes tes que conseguir? 10. E se consigues 10, te consideras un fracasado. És o último del instituto. Non é un problema de quen lea ou quen escoite música. Non quedan canles para comunicar. Si que non lle vexo futuro. Xusto hoxe, cando é máis necesario o periodismo está desmontado.
Isto empezou con internet e cando chegaron as redes era o culmen da modernidade. A xente abandonou os medios porque lle pareceu que todo o que tiña que saber xa estaba nas redes. Cando os medios están tocados de morte, é dicir que agora todas as plataformas de redes anuncian que de alguma maneira vamos ter que pagar por elas. Cando xa os medios non están en disposición de recuperar o terreno perdido, canto máis necesario é explicarlle a xente cal é a fonte boa e a fonte mala, é cando o periodismo está peor. O periodismo cultural tería, como o resto do periodismo, moitísimo futuro se as plataformas nas que se vai a pronunciar ese periodismo son capaces de resistir. Agora sería o momento ideal para o periodismo de toda a vida. Se houbera un pouco de cordura no mundo, creo que o periodismo cultural tería moito futuro. Como non teño ningún tipo de optimismo, eu creo que non. Salvo que de repente entre unha cordura xenérica que non se ve, non se ve a prazo breve.